para ver si están cocidas, vale. Vente para acá. Estoy chegando. Témolo casi listo, amigo. Mira para aquí que pintazo ten isto. Mira para aquí. Vente para aquí. Pois xa está servindo casi. Xa estamos, xa casi está. Tratando xa. Oye, estou dicindo, mira, venme moi ben para disfraz de hoxe. Pataca, repolo, chourizo. Eu son a combinación dos vosos poderes. Capitán cocido. Bueno, Estás como as dir. sí, hai unha cousa, Duarte, a xente está mandando fotos de cocido, a xente está mandando fotos disfrazado, Sí. e ti sigues sin estar disfrazado. A ver, primeiro pasma a cociñar, pasma un reto. Non te Se estás quemes. ponendo a xente nerviosa, David. Pues, Que queres, que me vai a cambiar eu tamén? eu creo que, sí, sería bo que te disfrazaras. Queres? Parece, eu quedo aquí controlando esto. Pero xa temos que ir ali disfraz, Telo preparado? Que yo preparado. A saber que non está preparado. Tira, Duarte, si quedou Venga. cocido. Bueno, como foi? Oye, é verdade, David, que nos dicías que tiñas pouquinho tempo, pero eu vexo moi conseguido, Bastante, verdade? O que pasa é que vos non sodes de poñer unha pregunta. Fillos co cocido? Sempre. Isto xa me gusta máis. Dende aquí mandamos un saúdo á nosa mestra Fiolleira, que hoxe non puido vir. Botámola moitísimo de menos. Sempre os nosos cocidos de postre sempre levan queixo con marmelo, Sí. as nosas filloas. É un postre típico noso que se chama o mousse de queixo, que podedes ver aí. Que este aquí. Pero a miña dúbida é, na vosa zona entonces non se utilizan as fillós para comer co cocido. Sí, Tamén. sempre facemos dous tipos de filloas, unha salgadas ca salgadas, auga pa. do caldo, e despois as outras con Porque así podes botarlle chouriciño, Claro. garabanzos, Sempre. pouco de grelo, algo de carne e eso. Bueno, xa ves que isto ten unha pintaza espectacular. Xiren moi ben, está o plató, está a xente no plató babeando. Están como el perro de Pavlov. Non deixan de botar para fora Normal. saliva. Pois moi ben, apañástenos moi ben, Juan? Eu non sei como va despois de fame por aí, pero aquí estamos poñendo máis planeta que nunca. Estou cocido, mira que vos digo. Que pintaza ten ese cocido, Sí. Vai moi ben, dende logo, Non lle falta nada, ten de todo. Preguntábame o si o de poñer a cachucha así enteira na mesa e a xente que non lle gusta. A min non me gusta, por exemplo. Que pasou outro día na tua casa, Leti? Sí. Que miña irmá era vegetariana, fixemos o cumpleaños e puxeronlle diante unha cacheira, Juan. Pobre criatura. Que delicadeza. Era, xa dixo, era vegetariana. Non, eu poño que seguirá sendo, pero era un pouco desagradable porque o porco entrou co morro por diante e ca orella un pouco caída. O certo é que o cocido é un dos imprescindibles do entroido e hai que tomalo sí ou sí. E ben non saben no ULA, no hospital, onde hoxe fixeron alrededor de 400 racións para os doentes. Imos falar con José Antonio Pereira, que é o xefe de Cociña Hospital. Moi boa tarde, José Antonio.